8 menos cuarto da tarde, impresionante o que lemos, lanzan unha bomba de palenque no centro de Arzúa e impacta contra un edificio, concretamente contra unha notaría, pleno centro de Arzúa, madrugada do domingo, que quedou totalmente reventada, unha bomba de palenque que se foi contra a fiestra desa notaría, un segundo andar dun edificio, como dicimos, en pleno centro. Mirade como deixou a ventana, foi directamente por aí a bomba de palenque, e o interior como quedou totalmente reventado esta fiestra, o cristal, o vidro encima desta máquina de escribir e cascallos esparexidos, tanto por dentro da notaría como aquí. Isto foi o realmente perigoso, porque na notaría non había ninguén, pero neste bar sí que había moita xente. Era un pouco despois das 12:30, menos mal que estaba ese toldo que estaba totalmente aberto e fixo de parapeto de todos os cascallos que provocou este estourito. Podémonos imaginar a potencia desta bomba de palenque. A pregunta está clara. Quen andaba tirando bombas de palenque en pleno centro de Arzúa? Segundo podemos saber, ao longo do sábado tiráronse varias bombas de palenque. Estamos falando dunha vila moi concurrida, moitos edificios aquí, obviamente, e moita xente paseando. Así que imos en directo ata unha pirotecnia porque Emilio Guillín, este xesto, sen dúbida, teñen que facer auténticos profesionais, non? Como é o caso de Santi, nesta pirotecnia de Brión con quen estamos agora, precisamente iso, en máis de profesionais. Hola, Santi. Hola, que tal? Pódese botar foguetes no medio dunha poboación, como ocorreu a madrugada do sábado e domingo en Arzúa? Pódese si ou non? Non é cuestión de que xa non se pode, non se debe e non ten ningún sentido botalo no medio dunha rúa un foguetes. Por iso nos aproveitamos hoxe para darlles a todos vostedes, ven un poquinho para aquí, hasta ahora 8 menos 10 da tarde, recomendacións. O primeiro teñe que pensar nunha letra, a letra F, e en números que van do 1 ao 4. Fíxense, por exemplo, aquí. Ven que pon categoría F3. Pois imosles explicar que significa e que significa cada unha da 1 ao 4. Santi, por exemplo, se vemos categoría F1, a partir de que idade estamos autorizados para empregar eses artefactos? 14 anos. Non teño que dicir artefactos, dixéchesme? Artificios. Son artificios de pirotecnia. 14 anos. F2. Maiores de 16 anos. F3, como é o caso que nos trae aquí e como creo que era o artificio de Arzúa. Supoño que sí, maiores de 18 anos. Maiores de idade xa. Se o indicador é un F4 exclusivamente para profesionais. Profesionais ao servicio dun taller de pirotecnia con carné de experto pirotécnico e con contrato. Non vale só ter o carné, ten que ter o carné de pirotecnia e estar dado de alta na Seguridade Social cunha empresa de pirotecnia. Se a hora de querermos acceder a calquera artificio, se vemos un F4, xa non o podemos facer agás que compramos eses requisitos xa profesionais, os que acaba de indicar Santi. Importante porque estamos a falar de artificios, de bombas de palenque, de foguetes, de tempo de festa, de alegría, pero o importante é fixármonos nas recomendacións que veñen nos envoltorios. Por exemplo, se collemos esta, aquí para que vexo o compañeiro, el pidió tamén, ten por aí ti, Santi. Se collemos esta xa nos indica, ademais con pictogramas, non a normativa. O que indica a Comunidade Europea para ti o esencial que é? O marcado C indica dúas cousas. Os requisitos esenciais de seguridade e o telo foguete marcado C quere dicir que ese artificio foi fabricado conforme as normas de seguridade e está auditado todo o proceso de fabricación do artificio por un organismo externo, un organismo notificado. Que Varían os requisitos, por exemplo, da distancia, 2 metros, non? En relación F1, F2, F3... Efectivamente, o que marca fundamentalmente son distancias de seguridade e condicións de uso. Por exemplo, desde que número de metros mínimo se é un pequeno deste para os nenos? Por exemplo, se é unha bombeta para os rapaces pequenos, ten unha distancia de seguridade de 2 metros, aquí temos uns F2 que teñen unha distancia de seguridade de 8 metros e neste caso, os F3 en este caso teñen 25 metros de distancia de seguridade. 25 metros de distancia. Bueno, imos agora proceder para a segunda zona, vamos compañeros caralá. Porque nesta zona é onde temos dúas maneiras de lanzar os fogos de artificio. A primeira delas, vede xa aquí, vente Santi cando poidas, un soporte, que ti xa nos contas que ese soporte sería a maneira ortodoxa, o xeito óptimo de botarmos un fogo de artificio. Este sería a maneira de que calquer persoa cando merque en este caso, fogos de voadores ou foguetes, pois sería o sistema cumplindo a normativa ao 100%. Tes un soporte donde o artificio está en posición vertical e donde ti non terías máis que poñerlle lume á mecha, sin máis. E botamos esta maneira
como dicimos, óptima de lanzarmos un foguete. Cando son as festas patronais, por exemplo, no noso lugar, aquí que estamos en Brión, por exemplo, a Santa Miña. Pome aquí o outro segundo, que sería o manual. Hai unha serie de requisitos que tamén dis clave. O primeiro é a distancia co corpo. O primeiro é sempre de espaldas ao vento. É dicir, aquí, lóxicamente, o telo o soporte, pois o vento xa ves por onde vai, pero aquí sí que é clave o telo máis próximo ao corpo a dirección do vento, non? Pois aquí vemos que nos ten que dar o vento polo costado. Sentilo por atrás. Sentilo o vento por atrás. Esa é a posición de partida. A posición de partida. A partir de aí. Despois, mirar donde vai caer a varilla, é dicir, ver que non tes nin cables arriba, nin ramas de árboles, nin edificios nos 25 metros. Unha vez que tes a distancia controlado o sitio, pois separalo, collelo, sempre nin por aquí, nin por donde sale o lume, nin por donde está o explosivo, collelo por donde está o motor. O motor, digamos, que é este cilindro, donde é o cilindro. Entonces, xusto aí, con ese ademais estes dous dedos termando, estes dedos termando, perdón, dunha maneira sólida. Sostener, non é facer forza, non hai que agarrar o foguete, é simplemente sostelo. A modo pinza, digamos. A modo pinza. Para que acto seguido poidamos poñerlle lume e facelo con total seguridade. Vemos que o vento abaixo vai nunha dirección e arriba, pois, caino sempre pois a onde vai o vento, non? Pois, tempo de festa, tempo seguro, así o din quen saben, manter sempre o que nos din os requisitos e cando estamos no F4 exclusivamente en mans de profesionais como Santi. Grazas, meu.